Segundo informaron fontes policiais, a través dun software malicioso instalado no ordenador da vítima, pola técnica coñecida como email spoofing, conseguían desviar ás súas contas grandes cantidades de diñeiro. Ademais de Ribeira, realizáronse detencións en Madrid, Parla e Móstoles, así como tamén en Aranda del Duero ou Seseña, entre outras localidades españolas. Todos os prendidos están acusados de presuntos delitos de estafa e pertenza á organización criminal. Grazas á investigación realizada, puidéronse esclarecer un total de 20 delitos de estafa, por un importe total defraudado de preto dos 300.000 euros. Nos rexistros realizados, a Garda Civil puido intervirlle tamén gran cantidade de documentación, dispositivos móviles e tamén equipos informáticos. A investigación iniciouse hai máis dun ano, despois de varias denuncias presentadas por diferentes organismos oficiais, como é o caso da Axencia Tributaria, Facenda, Correos ou a propia DXT.